conscientes de que grado de infamia estamos en estes momentos instalados. Porque eu chameille onte a Agustín Hernández e dixen tes que estar moi desesperado para facer o que estás a facer. E dixome, isto que é política? E dixen, non, isto é merda. Porque sabes que é falso. Creo que se sabes todos e todas conscientes, os que hoxe estades aquí, os que non estades, de o que nos xogamos en maio e sobre todo do que se xoga a cidade. É dicir, a cidade que quere socializar en estes momentos, esa etapa de cambio entre todos e todas, seguir impulsando políticas sociais, recuperar servicios, seguir practicando plans de mobilidade e políticas urbanísticas sostibles, ou quere estar presa de intereses fácticos e mediáticos que pasan por caixa pública sistemáticamente, quere estar presa de concesionarias que subvencionan partidos para seguir mantendo os seus privilexios na xestión de servicios no Concello. Iso é o que nos estamos a xogar. Iso é o que nos estamos a xogar. E iso é polo que nos disparan. Non porque seamos máis agradables ou menos agradables. Evidentemente valoran a nosa liberdade, valoran a honestidade e a nosa independencia. Non lle debemos nada a ninguén. E aí van a atacar. Sistemáticamente. Sistemáticamente. E debemos ser xente moi importante cando lle poñen ese prezo a nosa cabeza. E este espazo dende a diversidade é o único dique de contención para a volta da dereita coa extrema dereita. Entendamos que ou somos nós os que evitamos que esta cidade volva a oscuridade ou non vai ser ninguén. Entón, bueno, eu, perdade pola prédica, pero quería reivindicar.